Abrimos este webinario que conmemora o Día da Ciencia en Galego, porque hoxe é un día moi especial, a primeira vez que o facemos neste formato. En primeiro lugar, quixera agradecer a todos os centros participantes, 87 nada menos, que temos comentados este webinario, e aproximadamente 5.000 persoas, 5.000 membros do alumnado, profesorado e demais persoal destes centros docentes. Recibide dende a Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, o agradecemento por acudir a unha convocatoria organizada polos equipos de normalización da lingua galega de todos os vosos centros. Quero agradecer tamén ás coordinadoras, os equipos, como ia ser de outra maneira, e a súa directora xeral de Planificación, Vilma Casal García, que hoxe tamén nos acompaña, e moi especialmente o noso agradecemento nesta apertura a quen é Sonia Villapol Salgado, a verdadeira estrela destas xornadas, e a especialista que hoxe dende Estados Unidos, de Texas, nos acompaña para falarmos dun tema tan de actualidade que este ano case non podía ser outro que o dedicado á saúde, e á saúde coa temática da COVID-19. Para ela, coas súas múltiples ocupacións e o gran labor levado a cabo, unido a talla científica e intelectual que representa para todos nós, para todos os galegos e todas as galegas, ten que ser o agradecemento máis especial. Tamén para a Ciencia, a Institución Galega de Ciencia, para o CAFI, que facilitan o contacto e a intendencia previa que fai posible que este webinario que nos pon en contacto con tanta xente, como digo, fai posible tamén toda esta liña, esa rede necesaria de colaboracións e de vontades para que hoxe nos poidamos comunicar con esa finalidade tan fermosa e tan bonita. A Manuel Díaz Regueiro, a Inés Ben, que van facendo uso da palabra e que despois na miña intervención se van dirixir a todos vós. Supoño que non fai falta falar hoxe da necesidade da ciencia, máis do que van facer voces moito máis autorizadas que a miña. Vivimos nos tempos, nunhas datas, onde ademais se nos demostra que a ciencia vai ser quen nos rescate disto. E para iso non temos hoxe máis que escoitar a Sonia Villapol para explicar de unha forma clara e sucinta, senón que dende a Secretaría Xeral de Política Lingüística nos interesa remarcar que é posible facer ciencia en galego e que é necesario facer ciencia en galego. Por iso sabemos que contamos co apoio tan valioso dos docentes, dos profesores e das profesoras, que achegade sempre a vos indispensable colaboración para que isto sexa posible no día a día das nosas aulas. Por iso, dende a Secretaría Xeral de Política Lingüística, da Consellería de Cultura e Educación, como digo, non pode ser de outra maneira. Reiteramos o agradecemento por a celebración hoxe dun día tan especial neste novo formato, nestas novas plataformas. A partir de aquí, deixo que sexa xa Manuel Díaz Regueiro, presidente da Ciencia, e logo Inés Ben, quen van ser a que fagan a referencia científica e a reseña biográfica da convidada de hoxe, Sonia Villapol. As persoas que interveñan e as que en realidade temos que escoitar. Moitas grazas a todos e a todas. Eu já dou a palavra xa a Manuel Díaz Regueiro. Grazas á Xunta de Galicia, especialmente ao Secretario Xeral de Política Lingüística, Valentín García, por apoiar varias das actividades da asociación, como o Día de Ciencia en Galego, que temos celebrado, ademais, en lugares tan emblemáticos como o Parlamento, en Portas, no Pórtico da Gloria. Grazas a todas as entidades da Xunta que permiten e colaboran en que a difusión inicial e final deste acto sexa posible. Agradecemento, por suposto, a Sonia Villapol por aceptar sin dubitalo impartir esta conferencia e, como non, agradecemento aos profesores e profesoras por sumarse á actividade de celebración do Día da Ciencia en Galego. Bo día, rapaces e rapazas. A modo de introducción, gustaríame resaltar neste contexto unha idea de Francis Bacon expresada hai máis de 400 anos que sirva para explicar algo do que facemos en Igaciencia, quen é Robert Koch, e por que é importante como país que aprendades e valoredes o que estades aprendendo. A idea é o coñecemento e poder. Lo é o de John Snow, un médico de Londres que estudaba unha epidemia de cólera no mesmo Londres. A historia en detalle vola poden contar os vosos profesores. Naquel tempo non se sabía nin como nin por que se originaba a enfermidade, polo que todo era un misterio. Pois ben, ese médico colleu un mapa de Londres e foi poñendo unha marca en cada vivenda dun infectado. Nese momento, o veu claro. Todos vivían arredor dunha fonte e esa era a causa. A contaminación viña pola agua. Máis tarde, Robert Koch descubriu cal era o xerme causante. Veredes, sin ese coñecemento do vehículo da enfermidade, non se podían evitar miles de mortes adicionais.
Ese simple condicionamento tivo poder de evitar a morte. En Igaciencia, coa página web novacarta.eu, exponemos un xeito de entender o noso país, o noso territorio. Algo así como as de John Snow. Aplicado ao tema que nos ocupa, seguindo con esta idea, Bacon dixo: non se vence a natureza máis que obedecendo. O que Sonia traduce moi ben no título da conferencia. A ciencia nos rescatará da pandemia. Tal como nos vai contar, canto mellor entendamos como funciona o virus, mellor poderemos vencelo. Está claro que hoxe chegaredes a conclusións salientables sobre a importancia da ciencia. Para finalizar, invitar aos centros a participar nas videoconferencias do ano que ven, en calquera momento, no sistema de videoconferencias que tamén é vos. Lembremos que, como decía McLuhan, o medio é a mensaxe. Estamos iniciando unha cale de comunicación galega nova, rica e de futuro. Un medio novo, por tanto, unha mensaxe nova para a cultura galega. Paso a palabra a Inés Ben, secretaria de Gaciencia. Bueno, é para nós un privilexio con Sonia Villapol para a celebración do Día da Ciencia en Galego. É a persoa que reúne todas as características que podíamos desexar. Ten un currículo excelente, unha visión do tema que nos ocupa desde múltiples perspectivas, e ela contaranos algunhas cuestións sobre a súa trayectoria, pero queremos destacar especialmente que traballou como investigadora en París, en Maryland, foi profesora en Georgetown, en Washington. Está desempeñando o seu labor como científica no Centro Médico de Texas, en Houston, e forma parte do equipo de investigación internacional da COVID-19. Os seus campos de investigación son a neurociencia e a flora intestinal, a microbiota. Que relación teñen estes campos coa COVID? Seguro que ela vos lo vai mostrar magistralmente. Pero ademais temos a seguridade de que, ademais de avanzar hoxe no coñecemento científico, axudaranos a valorar os riscos desta pandemia e o que é máis importante, a tomar decisións en consecuencia para a nosa vida cotiá. Ademais de saber, é unha espléndida divulgadora. Por enriba, é galega. Como saberedes, naceu en Bretoña, na Pastoriza, estudou en Meira, en Santiago, e é muller. Sabíades que a maior parte dos grupos de investigación está formado por grandes investigadoras? En España, a ciencia é feminina. Esperamos que se vos anime a todas e todos a mergullarvos no mar da ciencia. Agora, unhas indicacións respecto ao desenvolvemento da sesión. Sonia quere compartir con nós tanto do que sabe que imos ter a conferencia ata as da tarde, da unha ás dúas. E xa vai empezar agora, que xa é un minuto. E entón as preguntas que nos foron chegando vía correo electrónico xa se incorporou ela as súas respostas nas diapositivas e ao longo da súa intervención as irá respondendo. Pero o que vamos facer é que a partir das dúas, hasta as dúas e cuarto, contestará algunhas das preguntas que cheguen por WhatsApp, polo chat, perdón, e, bueno, aquelas que non poidamos ter resoltas hasta esa hora, hasta as dúas e cuarto, pois a resolverá no chat do vídeo de YouTube en que quedará colgado na cande. Entón, todas as preguntas terán resposta. Intentade que non sexan moi repetitivas, porque sodes moitos centros, moitas aulas, porque aínda que son 87 centros, aulas son moitas máis. Entonces, rogaríamos eso, que puxerades un pouquiño breve e unha pregunta que vosotros queredes trasladar a Sonia. E nada máis, eu que vos rogaría, como vamos facer nosotros, sacar a imaxe para poder ver a Sonia ampliadas as súas diapositivas, e eu agora cerrarei, oirei desde despois para facer as preguntas, pero pecharei o micrófono e a pantalla, como vos rogo que fagades a todos os centros tamén. E nada máis, encantada de compartir con vos este Día da Ciencia en Galego, esta celebración,
y vamos a ponernos a aprender a partir de ahora. Sonia, moitísimas gracias pola túa colaboración. Vedes ben a presentación, sí? Sí, sí. Moi ben. Pois ben, xa sabéis que o título da charla é Só a ciencia nos librará da pandemia, nos rescatará, é o tema, non? É o tema de hoxendía, e espero que darvos unha perspectiva un poquinho rápida, non moi profunda en algúns temas, polo tanto, como ben dixo Inés, non dubidedes en ou mandarme un correo ou responder ou mandarme as preguntas despois pola canle de YouTube. Pois, deixádeme presentarme un pouquinho antes, pois, como ben comentou Inés, eu son de Bretoña, aquí no Concello da Pastoriza, na Terra Chá, e fun a este colexio de aquí, que é o Colexio Público de Bretoña, e despois fun ao Instituto de Meira, no Pedregal de Irimia. Pero despois desto, dende logo empecé a carreira en Santiago de Compostela. Podes mutar os micrófonos así. Aquí xa, este foi o meu primeiro laboratorio. Quero mostrarvos aquí en dúas diapositivas, máis que nada, un pouco para que me coñezades a miña trayectoria, no? Este foi o meu laboratorio na Facultade de Medicina, no laboratorio no Departamento de Fisioloxía. Despois fixen a tese doutoral en Neurociencias e un máster en Barcelona, na Autónoma. E despois tocou a etapa postdoutoral, que fixen en París. Estiven ali uns anos na Universidade de Pierre Marie Curie, pois no Hospital Robert de Bré, que tamén é un centro de investigación ali. E xa fai 10 anos que vivo aquí nos Estados Unidos. Primeiro empecé a traballar nos Institutos Nacionais de Saúde, en Bethesda, en Maryland, tamén na Uniformed Services University, que é unha universidade militar, moi pretiño do NIH, e despois pasei 4 anos traballando na Georgetown University, que é no Departamento de Neurociencias como profesora neurocientífica. Pero fai 2 anos, pois decidimos vir aquí, a Houston, no estado de Texas, e traballo aquí no que vedes no Centro Médico Mirande do Mundo, que é o Centro Médico do Texas Medical Center, non? Todos estes edificios que vedes aquí son centros de investigación, hospitais e universidades. Este edificio que vedes aquí é o meu donde traballo. Aquí fixe unha amplificación para que vexades como é un instituto de investigación que está vencellando a un hospital. E aquí arriba, no piso número 10, está a miña oficina. Vense nota que teño a bandeira. Pois, como vedes, hai que estudiar un pouco, pero máis que nada hai que ter a capacidade de cambiar de sitios cando para ir aumentando no teu currículo, non? É unha etapa formativa, ten distintas fases, pero tamén, como ben dibuixou aquí nesta viñeta, Kiko da Silva, pois por fin atopei financiamento para a miña investigación, non? Pois é eso, moitas veces cando cambiei de institución ou de universidade foi para buscar mellores oportunidades para financiar os meus proxectos. Pero ben, aquí xa non acabouse falar de min, agora toca o tema que toca, e como ben sabedes, esta é unha fotografía do coronavirus. Estaréis moi cansos xa cansas de escoitar falar do coronavirus, pero ben, é certo que, como ben sabéis, outros profesionais da saúde e os sanitarios están aínda máis cansos, non? A parte de moitos deles que faleceron e outros que infectaron, pero estes datos son bastante apoboadores, non? 80% dos sanitarios sufren estrés e teñen un 40% teñen un cansancio emocional. Por tanto, hai que seguir investigando, hai que saber, hai que coñecer o virus, hai que saber manexalo con tratamentos ou con vacinas, pero ao final temos que aprender a controlar. Como sabedes, o SARS-CoV-2 denominarse o síndrome respiratorio agudo do coronavirus 2 ten orixe en unha zoonose que se originou nos mosteiros de ferradura e sufriu mutación e pasouse a unha especie de minaria antes de chegar a xente. Sabemos que sí, por favor, se pode utilizar os micrófonos.
así non hai raciño. Pois non sabemos exactamente cal é o intermediario, pero pode que o pangolín sexa unha delas, porque sei que o xenoma do virus é un 96% de similitude. Ben, este é unha familia dos coronavirus que se... o SARS-2 non é a primeira vez que pasa, non? Isto xa como vedes, hai moitas máis zoonosis que pasaron dos morcegos ou outro tipo de animal que o virus mutou a unha especie intermediaria e despois conseguiu infectar a xente. Por exemplo, se ben sabedes co SARS-2 que aconteceu no 2002, pois tamén se conseguiu pasar aos humanos ou o MERS que aconteceu no 2014. E ben, como ben sabedes, este SARS-2 foi a primeira vez identificado na provincia de Wuhan, en China, en decembro do 2019, daí ven o nome a COVID-19, e originou esta pandemia a nivel mundial, convertíndose nunha emerxencia parasanitaria de alta importancia. Non? Esta foto fixe fai unhas horas, estes son os datos que temos na actualidade, como vedes hai 54... 1000 infeccións, non contagios, e máis de 1.300.000 mortos. Estes son uns datos moi moi impresionantes, depende por países van variando, pero ben, estamos a uns niveis bastante bastante exagerados, non, para considerar que isto é unha gran crise da saúde, non? Isto xa o víamos en marzo, non? Xa sabíamos que este virus non era como a gripe, xa había bastantes incidencias en canto aos virus, non? Se vemos as características do virus da gripe, o número reproductivo, pensábase que era, e de feito é moito máis baixo co do SARS-2, co da COVID. Tamén algo moi importante para que nos fixo pensar que era moi distinto é o período de incubación, non? Que na gripe é de 1 a 4 días, e na COVID ven de 2 ou 4 a 14 días. E, dende logo, non, a taxa de hospitalización xa se veu que o da COVID supera moitísimo. Por lo tanto, houve que tomar estrategias. Había que baixar a curva, había que tomar medidas de saúde para prever isto. O primeiro que nos dixeron foi lavar as mans, e con razón, porque é a maneira mellor, máis eficaz de inactivar o virus. Como vedes, esas proteínas de espiga co xabón desaparecen, e así non, o virus non pode infectar as células, non? A parte, tamén se fixeron ordes de distancia física, prohibidas as reunións públicas, pasamos ás fases de confinamento, e ata o final que curva se baixou, cando a capacidade do sistema de saúde pois foi, non só foi sobrepasada e pudemos controlar. E foi daquela xa en marzo que aquí en Houston empezamos a falar algúns científicos entre nós, a ver que como podíamos afrontar esta enfermedade desconhecida, que podíamos aportar. Empezamos a reunirnos dunhas cantas institucións da NASA, da Rice University ou de Baylor, e despois xa se uniron moitísimas máis, non só en Estados Unidos, tamén en todo o mundo. E creamos esta asociación, este consorcio, que é o Equipo Internacional de Investigación da COVID. Organizamos varias conferencias, a primeira foi en abril do 17, e a segunda xa foi en xullo, e aquí tivemos a oportunidade de invitar os científicos máis relevantes da COVID que están traballando ben nas vacinas ou ben en tratamentos do plasma ou ben ou mesmo en medidas na transmisión. Fomos bastante afortunados a organizar este simposio que tivo viuse en todo o mundo e tivo moi boa acollida. E ben, como sabedes, este virus ten unha secuencia xenética do virus que se secuenciou xa en xaneiro en China, e agora sabemos que hai como tres cepas primordiais que se empezaron a expandir, non? Que en distintas regións e con distintas mutacións, digamos, ou ser un virus viral, obviamente muta, un virus de ARN, perdón. Este foi o primeiro traballo que publicamos como resultado neste consorcio, e descubrimos que os patróns de polimorfismos de un só nucleótido variaban. Isto en decir que cada vez que se transmite o virus existen pequenas variantes que cambian. E ben, isto é moi importante para coñecer os datos, como funciona a transmisión ou como o virus pode variar e mutar para poder controlar o mellor. E ben, cal é a estrutura do SARS-CoV-2? É como se entra nas células? Vou-vos dar uns cantos puntos de vista un pouco xerais, pero para que teñáis unha idea, os que non nos saibais, pois
o virus ten esta especie de morfoloxía de coroa, pois se chama coroavirus, e ten estas membranas, estas proteínas da membrana, que é o que ben chamamos espiga, e se miramos dentro, temos un núcleo da cápside, temos unha membrana, unha envoltura, e principalmente dentro temos o ARN, o xenoma viral. No? E estas espigas teñen esta morfoloxía, está en continuo movimento, non é unha estrutura estática. Isto fai que se unan os receptores da enzima converxente da angiotensina 2 que temos nas nosas células, moitos tecidos do noso corpo. E esta proteína de espiga é a principal, digamos, diana que temos que bloquear para que non se produzca a infección. E como isto ocorre? Pois como vemos, contei, non? O coronavirus, por estas proteínas de espiga, interactúa con estes receptores, por endocitosis entra dentro da célula, libera o xenoma viral. Este xenoma tradúcese, replícase e produce as proteínas que forman as estruturas do virus, non? E tamén replícase o xenoma do virus por multitud de veces dentro das células. Despois estas proteínas encapsulanse, non sei se sabedes as partes da célula, o retículo endoplasmático, pois é ali onde se generan, e no aparato de Golgi empezan a formarse, os que son as vesículas, xa que a estrutura viral e co virón maduro listo para liberarse das células por esta citose e replicarse. Non? Aquí vedes a célula como se multiplican os virus dentro, e depois como se lisa, se morre a célula e os virus se expanden por todo o corpo, están listos para atacar outras estruturas. Onde están estes receptores, os que sirven de anclaxe? Pois moitos tecidos e moitos órganos temos no cerebro, no esófago, dende logo nos pulmóns, que hai unha concentración moi, moi alta, de que é unha enfermedade respiratoria, un virus respiratorio é o que primeiro afecta. Non? Pero tamén o temos no estómago, nos intestinos, fígado, no colon, nas riles, e sobre todo na vasculatura. E isto é moi importante cando miramos as enfermedades vasculares que causa a COVID, pois sabemos que é porque as células endoteliais teñen alta concentración destes receptores ACE2, non? No corazón tamén, ben, etc. Xa son moitos órganos que poden ser afectados. Por lo tanto, iso pode nos dar unha idea do que é a severidade, por onde van os síntomas e cales son as vulnerabilidades desta enfermidade. Os síntomas creo que xa todos os coñeceis, non? Van de a maioría deles son leves ou moderados, como 80%, pero unha xente que ten síntomas máis graves. Os leves, pois ben sabedes, a tose, falta de aire, non se pode respirar ben, febre, dor muscular, vómitos, diarrea, e sobre todo tamén na maioría da xente, máis da metade da xente ten unha pérdida de gosto ou de olfato. As consecuencias graves, pois poden ser dende o síndrome de dificultade respiratoria, que a hiperventilación, que non podemos respirar, danos cardíacos, incluso xente desenrola ictus, problemas neurolóxicos, un síndrome inflamatorio multisistémico, que este é o que acontece nos nenos que enferman gravemente da COVID. Por lo tanto, hai que ter en conta todos estes factores e as vulnerabilidades. Hai moita xente que ten enfermedades previas persistentes que os fan máis vulnerables a desenrolar a severidade da COVID máis alta. Non? Dende asma, hipertensión, diabetes, sobre todo obesidade ou condicións neurolóxicas, pois son factores de risco que deberemos de considerar para proteger esta xente máis vulnerable. E ben, non só afecta, como ben sabedes, non só este virus non se poden contagiar as persoas maiores, non? Logo, de feito, estes estudos demostraron por rangos de idade que as persoas que máis se infectan son a xente nova, entre os 20 e os 29 anos. E en vermello tedes os datos de Corea do Sur, en verde os datos en Italia. Como vedes, hai unha discrepancia aquí grande, simplemente explícase porque en Italia non se fixeron os test a xente que non tiña síntomas ou a xente que foi ao hospital, non? Empezáronse a facer estes tests polo mes de marzo, pois bueno, cando realmente estaban mal da enfermedade, pero en Corea do Sol sí que se fixeron o test a todo o mundo e pudemos ver que realmente quen se infectaba máis era a xente nova, eran os que
transmitían, digamos, a maior parte da enfermedade. E cando miramos como afecta as poboacións, obviamente sabemos que a xente máis vulnerable son os que teñen máis de 80 anos e hai un porcentaxe de síntomas máis severos, especialmente en homens maiores máis de 60 anos, pero pódese considerar que afecta máis peor a partir dos 60 anos. E ben, cales son os efectos? Os efectos, por exemplo, no sistema nervioso, efectos neurolóxicos da COVID. O primeiro, infectados ou non, a COVID impactou emocionalmente, non, nas nosas vidas, e creou-nos estas curvas, estas montañas rusas de altos e baixos, de confinamentos, de que vai pasar, de incertidume. Isto xerou ansiedade, estrés e incluso en moitos casos depresión. Pero ben, tamén ocurre unha neuroinvasión. Cando nos infectamos do virus, o virus tamén pode afectar as neuronas no cerebro, como veis aquí, que estes dos artigos que escribín para que se publicaron en ciencia e tamén nos diario, pues, explicaban un pouco como o virus invade o cerebro. O virus pode unirse a estes receptores de AC2, que como vemos, dixen, están na maioria das células e tamén nas neuronas, nas células gliais. Os primeiros síntomas que nos fixeron indicar que había unha neuroinvasión era por unha perda de gosto do olfato. Tamén afecta a enfermedades cerebrovasculares. Veis nesta foto aquí un vaso cerebral cun trombo de unha persoa que está sofrendo a COVID, entonces poden causar trombos e danos máis severos. O síndrome de Guillain-Barré, que é un sistema inmunitario, né, que ataca os nervios, pois tamén. Isto é moi raro, rarísimo, pero xa se describiron casos de persoas da COVID que o desenrolaron. Encefalite, como veis aquí este cerebro, pois hai zoas inflamadas do cerebro, non? Que é bastante mal, grave, pero por sorte afectou a un porcentaxe da población a todo momento moi, moi baixo. Non? Pero pode ser. Enfermedades neurodegenerativas, observouse unha perda de mielina en algúns pacientes, cambios na estrutura no cerebro, e o que non sabemos moi ben é como isto vai repercutir a longo prazo, pero bueno, por outras enfermedades virais tamén podemos predicilo, non? Trastornos da conciencia. Estes son os maiores estudios que están salindo agora, e a xente recuperada da COVID, pois, que ten problemas cognitivos meses despois, non se poden enfocar nas actividades que están facendo, durante o período de hospitalización sufriron delirios ou psicosis, e todos estes consideranse problemas neurolóxicos. Se os poñemos todos xuntos, dende os máis leves aos máis graves, estamos falando de un 40 ou un 60% das persoas hospitalizadas da COVID sufriron un tipo de problemas neurolóxicos. E estes son os traballos que tamén evidencian que o virus atravesa os capilares. Este é un vaso sanguíneo no cerebro, e como veis aquí nestas puntiñas, isto é a proteína da espiga, que os explicaba antes, pois como se marca e como se detectou dentro do cerebro. Estas son fotos dos cerebros, das autopsias dos pacientes que faleceron da COVID. E viu-se que había unha neuroinvasión. E máis aquí, estas son na corteza cerebral, isto que veis aquí é unha neurona, en marrón está teñido o que é a espiga do virus, é dicir, que había invasión do virus nas neuronas. E isto é unha das patologías que aconteceu, todas estas partículas do virus, pois xeraron o que eran estas zonas isquémicas, se chaman, que sería cando desenrolamos un ictus. Tamén pode causar Alzheimer. Isto é unha hipótesis que non está moi descabellada, porque sabemos que esta inflamación crónica, e sabemoslo por outras enfermedades virais, pode aumentar o risco de desenrolar patologías neurodegenerativas, porque hai unha inflamación que pode aumentar que haxa máis placas amiloides no cerebro, que é o que causan este tipo de demencia. Flora intestinal tamén é moi importante. É unha das líneas de investigación que levamos a cabo no meu laboratorio aquí en Houston. E porque empezamos a pensar que podría ser interesante miralo, foi porque sabedes que nas fases da COVID hai unha fase de infección que é unha disfunción intestinal en máis da metade dos pacientes. Ten problemas de dor abdominal, vómitos, todo tipo de problemas gastrointestinais. Incluso
anorexia, en algúns casos. E nesta fase temperá hai unha alta carga viral, pero non temos problemas respiratorios, polo tanto, moita xente non sabe realmente se ten a COVID ou se infectou da COVID ou de outra cousa. Polo tanto, os primeiros síntomas eran síntomas gastrointestinais. Despois, na fase tardía, os síntomas gastrointestinais remeten e aparece a hiperventilación, a tose, a febre e todos os síntomas máis relacionados, máis comuns que a COVID. E que pasa dentro do noso bandullo, dos nosos intestinos, no estómago, cando estes problemas intestinais? Pois hai inflamación e a microbiota intestinal, que son as bacterias que nos axudan a facer a digestión, pois alteranse e cambian, e unhas desaparecen, morren e outras aparecen, as máis inflamatorias, e o que fan é agravar a inflamación. Tamén sabemos que o SARS-2 pode atacar estes receptores. Por lo tanto, é un foco interesante para tratamentos e outros temas. Foi esta a meirante razón de que, despois de publiquei este artigo, empecé a analizar que foi feito a todo momento en relación a flora intestinal. E apareceron uns traballos que decían que o 60% dos infectados tiñan estes problemas intestinais. Estes levaban a cambios na flora bacteriana. E foi esta razón que empezamos a analizar isto nos pacientes da COVID que temos aquí no meu hospital e tamén en colaboración con outros hospitais, por exemplo, temos unha colaboración con un hospital en Argentina, e o que tratamos de mirar é facer un estudo de se a flora, analizando a flora bacteriana en todas as fases da COVID, podemos predecir a severidade da COVID. E máis, se tratamos a flora intestinal, é dicir, se repoñemos as bacterias que son perxudiciais e as cambiamos por bacterias boas, pois podemos reducir a inflamación unha vez xa infectados. Non? Pois son dúas hipóteses que estamos traballando nelas e estamos tendo resultados bastante positivos a ver o que nos leva. Pero polo momento o que podemos facer é alimentarnos ben. Unha dieta rica en probióticos axuda as bacterias boas, as bacterias que nos reforzan o sistema imune, como son os bifidobacterium ou os lactobacilos, e tamén as vitaminas A, D, C, todas as vitaminas, os ácidos grasos, omega 3, todos estes axudan a unha resposta antiinflamatoria. Pois no caso de infectarse, pois a severidade da COVID podería ser se temos unha flora intestinal e unha dieta sana, que axuda a aumentar a diversidade. Dadevos de conta, este sí que é un dato verídico, non? Que 80% dos pacientes que precisaron hospitalización para a COVID, pois tiñen deficientes de vitamina D. Por tanto, é moi importante, agora máis que nunca, comer sano. Ben, quería vos comentar tamén que pasa cos asintomáticos, que é unha grande pregunta, non sei se escoitades no medio, que nos medios de comunicación, que hai xente que se infecta da COVID e que sen ningún tipo de síntomas, e que isto significa en relación a carga viral. O virus ten un mecanismo de camuflaxe que pode infectar as persoas e non desenvolver ningún tipo de síntomas. Non? Eso estás investigando eso e hai moitos artículos xa que apuntan esa hipótese. E sabemos, este é un porcentaxe bastante, bastante real por todos os estudios que se levan feito, que ao redor do 40-45%, a metade da xente que se enferma da COVID non presenta ningún tipo de síntomas. Pasa a COVID sin ningún tipo de síntomas, sobre todo a xente nova, non? Pero, ben, desafortunadamente non temos moitos estudios, pero o que sí que sabemos é que este é un traballo que se publicou en Nature Medicine e vedes que a transmisión das persoas que teñen síntomas e as que non teñen síntomas é moi similar, incluso é maior nas persoas que non teñen síntomas. Isto vai de acordo coa carga viral tamén. As persoas sin síntomas teñen igual ou máis carga viral, máis concentración de partículas víricas que as persoas con síntomas. Por lo tanto, aquí está a cuestión máis importante, non? Que temos que detectar mediante as probas estas persoas que non teñen ningún tipo de síntomas, porque son os que están contagiando, ou pues, contagian sin saber que están enfermos. Non? Que tipo de probas necesitamos para saber isto? Que tipo de infectividade existe? Non? Existen moitas probas, e ben, xa sabedes, ou moitos de vos xa coñecedes, que ben están as probas dos antíxenos, que detectan esta a partícula da espiga,
están a RT-PCR, que é máis coñecida, que máis bosón, que detecta este, chamase a prova molecular, que detecta o ARN do virus, e pois temos as provas dos serolóxicas, dos anticorpos. En que consisten? A prova de RT-PCR o que fai é amplificar purifica o ARN do virus, primeiro rompe, lisa o virus, purifica o ARN, amplifica e converte en ADN, e depois podemos visualizalo por un sistema de ciclos, non, de amplificación. É isto que nos dá a magnitude de canta carga viral podemos ter no corpo unha vez infectados. Despois, tanto nos como dos anticorpos, é un ensaio de proteínas que o que fai é detectar, isto aplicase ás persoas que pasaron a COVID e que están recuperadas, e o que fai é detectar os anticorpos que produciron. Non? É unha prova rápida que consigue os resultados en poucos minutos, e o que fai é iso, pose aquí unha gotinha de sangre, detectache os anticorpos que tes, ou a hemoglobina H ou a M que xeneraches unha vez recuperado. E ben, hai que entender estas provas moi ben en relación ás fases da COVID, no? Como o virus se amplifica. Aquí vemos que existe un máximo de carga viral. Ups, perdón, está se movendo moi tarde. E as provas da RT-PCR detectanos positividade cando hai unha carga viral o virus aparece nos niveis bastante altos despois de un período de incubación. Estes son os días despois da infección. Normalmente podense ter síntomas ou non, como ben sabedes, pero son durante este período longo onde se pode detectar a carga viral. O test dos antíxenos, sin embargo, detecta solamente cando é unha alta infectividade, non? Cando a carga viral é máis alta. E despois temos o test dos anticorpos, que non detecta nada cando estamos moi infecciosos, pero detectanos cando estamos producindo imunidade. É dicir, os anticorpos M e depois os G, que é o que nos dá a imunidade máis persistente, non? Que pode durar dende os 4 ou 6 meses, polo que sabemos ata agora. Por lo tanto, vedes que é un período longo e hai que entender que provas estamos facendo dependendo de cando supostamente nos expoñemos ao virus e nos infectamos, cantos días durou o período de infectividade e os síntomas tamén é outra referencia para ter en conta. E aquí é importante interpretar os resultados de distintas maneiras, non? Pero temos que ter en conta que existen persoas infectadas que está ben identificálas, obviamente, pero o que sería máis importante é identificar as persoas que son infecciosas, é dicir, as persoas que poden transmitir. Estas son persoas que ou non teñen síntomas ou teñen metade e metade. Entón, isto é o que debemos de resaltar, son este tipo de provas. Non? Son provas rápidas, que pode ser ou ben unha mostra nasal, na nariz ou na saliva, detecta unha alta carga viral, é dicir, no período de alta infectividade, cando estás máis contagioso, e son provas moi baratas. Aquí nos Estados Unidos, por exemplo, estánse vendendo por menos dun euro, non é? É o que se debería de ter. A PCR é moi útil porque é moi sensible, non? É unha prova moi sensible, pero bueno, o que pasa é que pode detectar o virus cando xa non estás infeccioso, pero sigue che dando positivo, ou cando xusto antes de estar máis infeccioso. Non podemos saber cando estamos detectando este nivel ou este nivel. Por lo tanto, é un poquinho, unha prova un poquinho para mirala con lupa e interpretar a fase na que estamos en combinación con outras provas. Sabemos que é unha prova máis cara, sabemos que tarda máis tempo e é máis incómodo, non, para sacar a mostra, porque é na sofaringe, entonces é un poquinho máis complicado. Por lo tanto, penso que nos próximos meses o futuro serán este tipo de provas, non? As provas rápidas e frecuentes para facer na casa. Aquí nos Estados Unidos este é un anuncio na tele, como vedes, que venden os test da saliva para a PCR para nos supermercados, non? Podes ali a compralo e leválo para casa e das tes os resultados. Pois hai outros máis test máis baratos e máis rápidos, pero este, por exemplo, que vedes aquí é un test de tiras de papel que cambia de cor se eres infeccioso,
é o que seguramente nos axudará realmente a controlar a transmisión. Por lo tanto, é o que comentábamos, non? Se todo o mundo tiver estas provas rápidas para o profesorado, esperamos que as empresas que as están fabricando pois poidan ter a aprobación e distribuílas a toda a xente, pois isto axudaría moitísimo a controlar a transmisión, porque estaríamos detectando o momento, non? As provas frecuentes e rápidas, a xente que realmente está infecciosa e non o sabe. Pero, bueno, todo chegará. Queríamos falar agora tamén algo de moi importante, que quizás é o máis importante desta presentación, que é os modos de transmisión, como o virus se transmite. Xa escoitasteis moito desto seguro, pero ben, non sobra recordar que os contactos estreitos é o modo máis dominante de que se transmite o virus. As partículas sabéis que quedan no aire, as partículas virais, durante uns minutos ou horas, pois só hai no que ter en conta. As superficies tamén son outra vía de transmisión, e tamén o contacto coas mostras dos pacientes, mostras de sangre, etc., que podemos estar en contacto e podemos nos infectar. Pero hai que evaluar todo isto dentro da óptica, dentro dos riscos. Os riscos varían do tipo e da duración á exposición. Os riscos tamén atópanse nos fogares, por exemplo, nos traballos, ou reunións sociais, onde se xunta moita xente. E ben, a transmisión, os primeiros estudos que temos dende abril, falábanos que os aerosóis eran unha importante fonte de transmisión. Neste artigo, como veis, analizaron o SARS-2 da COVID-19 e o SARS-1, que era do outro coronavirus, no anterior do 2014. E para os dous, os aerosóis eran unha dos factores máis importantes no que o virus era viable e se transmitían, e que podía durar ata 3 horas no aire. No cobre, por exemplo, que era superficies, pois disminuía as 8 horas, no cartón aos 2 días, no acero inoxidable aos 72 horas, ou no plástico aos 3 días. E hoxe en día temos máis estudios, este é un traballo de abril, pero hoxe temos máis estudios, e o que podemos dicir é que as superficies non son tan importantes para a transmisión, pero obviamente axudan. E xa se demostrou que lavar as mans representa un 16% de reducción no risco da transmisión. Pero ben, queda indudablemente máis dun 80% de transmisión que probablemente seña por a transmisión aérea, non polos aerosóis. Pois como funciona esta transmisión? Temos varias teorías, e isto é o que se estableceu categoricamente, xa está máis que aceptado que existen dous tipos de transmisión, ben polas gotas balísticas ou estas gotiñas que quedan suspendidas uns segundos no aire, pero despois caen o chan, e despois quedan outras partículas ainda máis pequeniñas que poden pasar dos 6 metros, e que son os chamados aerosóis. Por lo tanto, sabemos que a transmisión por gotiñas son estas partículas que son maiores a 300 micras, pois coa distancia social, a distancia física é suficiente, chega para evitar. Entonces, mantendo unha distancia, sabemos que estas gotiñas non van ser infecciosas se hai esta distancia social, pero os aerosóis, por exemplo, é outro tipo de transmisión destas partículas ainda máis pequenas, menos de 100 micras, e que queda en suspensión durante horas no aire. Por lo tanto, é o que representa o verdadeiro risco. Este artigo é moi interesante, publicou no País, seguramente que xa o vistedes, pero non podía deixar de poñelo, porque representa moi ben, é moi gráfico, representa moi ben o que pasa, o que acontece, non? Unha persoa infecciosa da COVID, sen máscara, e calada, durante determinado tempo pode desprender, como veis, estes puntiños aquí naranxa, son partículas virais infecciosas, ata unha hora, esta concentración de partículas. Pero cando fala, esta concentración multiplícase por 10. E cando canta ou grita, estas partículas infecciosas multiplícanse por 50. E isto depende moito tamén do tempo, non? E depende de canto tempo esta persoa está falando, berrando ou calada. Por lo tanto, temos que considerar isto como un risco importante.
Ben, isto non é novo. Hai xente que dedicou toda a súa vida a estudar a transmisión dos virus respiratorios e tamén nos nenos, que sodes rapaces que transmitides os virus moi eficazmente por bueno, todas as enfermedades virais. E hai epidemiólogos e estudiosos, por exemplo, aquí temos o Dr. Milton na Universidade de Maryland, que o levan estudiando fai tempo, non? Sobre todo o virus da gripe. E aquí tedes esta miña filla no ano 2018, que estaba a participar nun experimento no laboratorio do Dr. Milton sobre a eficiencia da transmisión das partículas virais por parte dos nenos e nenas en forma de aerosóis infecciosos. E demostrouse que era moi posible. Entón, alerta a isto, e como non se sabe moi ben, o COVID-19 é unha enfermedade nova, e hai que desde o principio a transmisión, pero isto era unha evidencia bastante, bastante importante. Pois o Dr. Milton, xunto con outros 239 científicos, escribiu esta carta. Foi dirixida a ONS para alertar que realmente a transmisión polos aerosóis era moi importante, supoñería un risco importante, e, polo tanto, habería que tomar medidas principais de ventilación para evitar e disminuir estes riscos. E que sabemos das infeccións? Se os nenos, seguramente escoitaste que os nenos non infectan menos. Os estudos científicos non din isto. Este é un dos primeiros estudios que houve por parte de Christian Dorsen, que é o asesor científico do goberno alemán. E ele fixou esta investigación co seu grupo, onde mirou a carga viral de distintos grupos de idade. E como veis, algúns valores dos nenos de entre 0 a 6 anos, de 7 a 11 ou de 12 a 19, como veis, é moi similar ao que pasa na xente maior. Aquí hai máis puntiños porque, obviamente, hai máis probas para os adultos que para os nenos. Os nenos normalmente, ao non ter síntomas, non se fan as probas. Pero os poucos que lle fixeron as probas, pois vedes que había a mesma carga viral igual que os maiores. E é máis, este outro estudio tamén, hai moitísimos máis dende o mes de abril que se empezaron a avaliar a carga viral nos cativos. Nenos de menos de 5 anos tamén tiñen mesma carga viral que os rapaces de 18. Aquí este outro estudio tamén nos mostra que incluso cativos de 0 a 2 anos atopáronse niveis ata 100 veces maior de carga viral que pacientes adultos hospitalizados. Entón, obviamente, teñen carga viral alta e tamén son transmisores e vectores da enfermidade. Tamén se viu que os síntomas varían. Curiosamente, os nenos menores de 6 anos teñen menos síntomas, menos síntomas respiratorios que os nenos de 6 a 13 ou de 14 a 20. Dependendo de cada idade, os síntomas tamén son distintos. Este último estudio, como vedes aquí, tamén do alemán, fixéronse as probas de anticorpos a 40.000 cativos en Alemania para facer esta proba serolóxica para saber se realmente pasaran a COVID ou non. E sorprendentemente detectáronse ata 6 veces máis de cativos que se pasaran a COVID e que non foron detectados, que non se identificou que realmente que a pasaron, porque a pasaron con síntomas leves ou sin síntomas. Por lo tanto, a carga viral e os seus períodos na transmisión é o máis importante. Por sorte, se algo ten este virus é que os cativos afectavos moi pouco, pero ben, iso non quita que a xente nova forme parte desta cadeia de transmisión. Por tanto, hai que tomar precaucións e o virus, dende logo, hai que ventilalo e hai que protexernos o mellor que podamos. Que podemos facer? Pois evitar interiores cando a xente non ten máscara, hai que evitar a proximidade cos contactos, hai que evitar multitudes, moito tempo nun sitio, mala ventilación, non levar a máscara, iso xa, sin dúbida, falar alto ou berrar ou cantar, isto sabéis agora que aumenta bastante a carga, as partículas virais infecciosas. E que temos que facer? Pois isto máis importante, levar a máscara e axustala ben a cara para que non existe este desprendemento. Despois hai que facer actividades o máximo posible fora. Temos que mirar os sistemas de ventilación e limpar o aire, ou ben as casas ou nos centros, usar sistemas de filtración ou ben os ultravioleta ou os filtros HEPA para saber se un interior está
moi cargado ou pouco cargado, pois deberemos de medilo con usar estes medidores de CO2, tal como, como os expertos en transmisión de virus nos recomendan. E ben, isto xa o sabemos agora, pero non teño toda esta información fai 100 anos ou nos anos 30. Aquí, como vedes, estas son as escolas en moitas partes de Europa, en París, en Alemania. Como vedes, eran fora. As aulas eran exteriores ou tiñen estes ventanais enormes porque sabían que as enfermedades víricas, pois que a ventilación era máis importante. Sabían que a transmisión reducíase cando a ventilación era así, non? Pero hoxe en día tamén o sabemos. Xa vedes, estas son fotos que collín de escolas abertas en moitas partes do mundo. Aquí, este de aquí é aquí en Houston, está un campus universitario onde crearon estas aulas exteriores con sistemas de filtrado e para moi poucos alumnos, non? Para é o sustituto das aulas normais. E ben, as actividades que están facendo nas aulas nos exteriores, esta foto, por exemplo, é do Colexo de Pastoriza no Instituto de Pastoriza na provincia de Lugo. Pero ben, non sempre se pode estar fora. Eso xa o sabemos e vos tamén o sabedes en Galicia. Non? Polo tanto, é moi importante que nas aulas se tomen as medidas oportunas de distanciamento e de ventilación. E volvo outra vez a este artigo rapidamente do país, porque é moi interesante, porque se pode reflexe moi ben o que acontece nunha aula. Nunha aula con 24 alumnos, se unha, imaginemos que a persoa que pode ter máis risco de infectar é o mestre, porque é un adulto, porque fala, porque é a persoa que ten que interactuar máis, incluso, moitas veces, berrar seguramente. Por lo tanto, se o profesor ou o maestro está infectado, supón un alto risco. E se non ten máscara, ningún dos estudiantes ten máscara, pénsase que se poden infectar no período de 2 horas a metade da clase. Tomando medidas, é dicir, todos con máscara, que é o que se está facendo afortunadamente, dos 24 alumnos, só 5 se infectarían. Pero o que sabemos é que se existe ventilación, ainda que o profesor se teste na fase viral máis infecciosa, pois hai o risco de que un se infectaría, un dos alumnos, porque todos levan máscara e o virus ventilase e vai aos exteriores. Por lo tanto, esta é unha referencia bastante boa para ter en conta da importancia, non, da ventilación. Isto xa o recolleu o Ministerio neste informe que xunto co profesor Jiménez, que coordinou, e outros expertos en aerosóis, pois o redactaron e podedelo tomar como referencia porque está moi ben escrito. E ben, isto é o que hai que seguir, non? Hai que fomentar os espacios exteriores, hai que ventilar, hai que usar purificadores e humidificadores, controlar a temperatura, distancia social, o máis importante, as máscaras tamén, e reducir o tempo das clases. Isto deducirono tamén aquí nos Estados Unidos. Aquí sabedes que as clases son presenciais ou virtuais. E isto determinouse por uns expertos en saúde pública, epidemiólogos e outros expertos en transmisión de virus, que diseñaron un protocolo que foi publicado pola Universidade por institutos de Harvard, que estableceron distintos niveis na hora da apertura das escolas. Nivel 4, que é o máis verde, cando a incidencia da comunitaria, é dicir, cando os riscos locais eran moi baixos. En este caso, poderíase abrir as clases 100%. Nivel 3 ou amarelo, cando a transmisión comunitaria era de un pouco, aumentaba un pouco, entón a capacidade das aulas tiña que reducirse o 50%. Cando xa a transmisión comunitaria, os casos na comunidade eran xa bastante elevados, de 10 a 25 casos diarios, que isto xa bastante alto, pois a capacidade nas aulas teria que ser o 25%. E como ben sabedes neste país, non de agora, pero non pola pandemia, senón antes tamén, os pais deciden se as clases dos seus fillos son presenciais ou virtuais a nivel legislativo. Se as escolas se abren nestas condicións, ou ben o 50% ou 25%, hai que cumprir todas estas reglas. A máis importante é que as mestras, os mestres e os cativos que son vulnerables non poden ir ás clases presenciais. Isto é unha regla que era primordial. Despois, o que fan é tomar distintas alternativas, non? Sistemas de filtrada, abren a ventilación,
distancia social, higiene de mans, máscaras, etc. Todas as escolas que abren teñen que ser con estas características. Aquí, por exemplo, en Houston estamos neste nivel, nivel 3, están as escolas abertas ao 50%. E cando a transmisión comunitaria é moi alta, obviamente, hai que pechar, non se poden abrir. E ben, rapidinamente quero vos falar das máscaras, non moito, porque xa escoitasteis tanto. Isto xa foi no mes de marzo, xa sabíamos que os países que tiñan políticas de mandatorias de usar as máscaras, pois tiñan a maior, a curva aumentaba, non? Era Estados Unidos, España, Inglaterra, ao principio que non era mandatorio, entón o pico elevouse. Os países que sí que recomendaban usar as máscaras, as mascarillas, pois a curva iba baixando. Isto é determinante para baixar a curva, por iso é tan importante que sigamos con este costume, este que remate. Non? E cales, esta é a gran pregunta que nos trae de cabeza, é complicado, pero ben, hai que valorar os riscos e hai que valorar onde estamos, se hai ventilación, se non hai ventilación, canta xente. O máis importante é que as máscaras, como esta, que pode ser o mellor exemplo, se axusten ben a cara e que non queden espazos polos lados nin por cerca do nariz, non? Porque é onde sai este aire que ten os aerosóis e pode contaminar. Esta especie de pantallas, sen a máscara non valen para moito. Como veis, escapa o aire por aí e non sirve para reducir a infección do por aerosóis. Non? E hai moitísimos estudos, é que dicir, non sei, é un pouco complicado. Dicir, por exemplo, nestas, analizándose todas estas máscaras e as mellores, eran as máscaras cirúxicas e as máscaras N95, que aquí e ali son as FP2, pero ben, tamén depende das capas. Unha máscara de tela, se ten, leva un filtro, pois ten a mesma capacidade de filtración que unha FP2, por exemplo. Unha quirúrxica tamén se combina con dúas ou tres capas, ten a mesma efectividade, pero sobre todo que non queden estes ocos no medio. En nos últimos minutinhos vou vos falar dos tratamentos e das vacinas e xa vamos rematando. Espero que non vos seja moi, moi pesado isto. Tratamentos en marzo xa tiñamos 70 e foi algo, o 24 de marzo, cando escribimos este artigo para a Voz de Galicia, non? Xa había 70 tratamentos para a COVID que estaban en fases experimentais. Hoxe en día temos xa aprobados algúns, o Remdesivir, a desametasona, outros antivirais, non? Están en fases xa aprobadas polas institucións que competen, o plasma convalecente, tamén outro importante, os anticorpos monoclonais que se aprobaron xusto a semana pasada. E como funcionan? Pois dependendo da vía do virus que explicamos. Non? O Remdesivir, por exemplo, o que fai é bloquear a replicación do virus, outros que atacan as citoquinas, que forman a inflamación, pois reducen a inflamación que causa o virus. Tanto depende un pouco o que estamos falando. Se vos queréis quedar con dous nomes, por exemplo, o Remdesivir, foi aprobada e funciona bastante ben, un porcentaxe bastante alto das persoas que realmente están graves da COVID. A desamatasona tamén funciona, reduce o estadio a mortalidade nun 36% das persoas que requiren oxígeno, que están no ventilador. E temos outro que increíblemente, xa na gripe do ano 18, se usou, e foi o primeiro tratamento que é o plasma convalecente. É o que suxire é que as persoas recuperadas producen anticorpos, entonces estes anticorpos son os que bloquean o virus. Pois o que temos que facer é un paciente recuperado da COVID, sacarlle a sangre, recoller o plasma. Este plasma, avaliálo, avaliar os anticorpos que ten. Dependendo das fases da infección, temos as persoas recuperadas teñen máis ou menos anticorpos. Pero avalíase, seleccionase e depois transfírese ao paciente da COVID. Este é un método que ainda non ten a aprobación completa porque se están analizando os estudos, pero é o máis barato, sin dúda alguna, é o que máis podría funcionar. Este é o primeiro antiviral tamén, o primeiro tratamento que se aprobou para as persoas que teñen a COVID moderada, non severa. Trátase dun tratamento de anticorpos monoclonais, o mesmo que fai o plasma, pero isto a nivel máis artificial. Vacinas, tamén daqui vou no pasar un poquinho rápido, pero como sabéis, as vacinas hai distintos tipos, xa seguramente todo isto xa vos lo explicaron nas clases, pero ben, hai
O virus pódese atenuar, pódese inactivar, podemos usar as vacinas do o ARN do virus para xerar as vacinas ou os vectores virais. So, dependendo de cada tipo de estrategias no desenrolo das vacinas, pois as compañías farmacéuticas que están a desenvolvelas pois declínanse por unhas ou por outras. Non? Por exemplo, esta, a de Oxford e AstraZeneca, vai por esta, a de Moderna, por exemplo, elixiu as vacinas do tipo do ARN, ou outra, este, a Sinovac, a vacina china, pois decantouse polo virus inactivado. E como se fai esta unha vacina? Pois, primeiro, hai que adaptalo, aislar o virus, adaptalo para a vacina, atenualo, inactivalo, descompoñelo, utilizar as pezas da espiga, por exemplo. Depois hai que diseñar por enxeñería o medio, os vectores nos que se vai a transferir esta modificación do virus. Todo isto leva a mezclalo en unha solución e xa temos a vacina. Pero esta vacina hai que testala. Primeiro hai que testala no laboratorio, en cultivos celulares. Pois hai que mirarse tóxica, e por iso utilizamos animais de laboratorio, estas son as fases preclínicas, se chaman, e hai que mirar tamén se crea inmunidade nestes animais. E pois temos as fases clínicas, que son nas que estamos agora, a fase clínica para mirar se a vacina é segura, a fase clínica 1, que son moi poucos participantes, a fase clínica 2 tamén mira a resposta imune, e a dose, se a dose é correcta ou non. E daqui estamos falando de 100 a centos de participantes. E na fase clínica 3, que é a última, pois xa estamos falando de miles de participantes. Isto o que fai é alertarnos se hai algún risco ou algún inconveniente, non? Pero basicamente analiza a seguridade desa infección. E finalmente a produción. Precisa ser aprobada por un control de calidade. E ben, estas son as vacinas que hai hoxendía que están a punto de sair na primavera. Algúnas delas, como a de AstraZeneca ou a de Moderna, probablemente consigan a aprobación de emerxencia en decembro e empezarán a administrarse nas distintos grupos da poboación pola primavera, verán do ano que ven. Por tanto, as últimas noticias que saíron son moi boas, son máis eficaces do que pensamos, por tanto, hai que esperar que salgan todos os resultados para analizar en profundidade e dar a aprobación final. Se vemos esta imaxe de febreiro, cando a doutora María Botazzi, que é unha investigadora que traballa xo estudiante do meu laboratorio aquí en Houston, traballa no Baylor, pois acaba, isto era saía na televisión anunciando que ela tiña a vacina, a posible vacina para unha das vacinas para a COVID, pero que estaba no conxelador, estaba ali estancada de fai anos, que necesitaba 3 millóns de dólares para crear a vacina, para empezar os estudios de toxicidade e todo. Pois ben, isto saiu na tele, bueno, os 2 ou 3 días xa tiño os 3 millóns no laboratorio. Estas cousas pasan así en Texas. Hoxendía a súa vacina é a que se vai administrar na India, non? Ten un acordo co goberno da India, é unha das vacinas máis baratas que hai, e tamén está na fase 2, clínica 2, é unha das máis prometedoras. A doutora Isi tamén, que é Corbett, que invitamos ao noso simposium, pois aquí está falando co famoso Anthony Fauci, o director do NIH, pois das fases iniciais da súa vacina en cultivos celulares, isto é en marzo, e hoxendía xa sabemos que esta vacina que era está diseñando xa, hai os datos da fase clínica 3 que realmente aporta resposta imune e resposta de anticorpos na xente maior. ¿No? Entón, é dicir, de aquí a aquí só pasaron uns poucos meses. Xa por último, non menos importante, quería comentarvos que é moi importante os efectos, ¿no? Os efectos da COVID e non só os efectos durante o desenrolo da enfermedade, senón os efectos cando a xente, as secuelas que pode ter cando a xente está despois de recuperarse. As pecadas da COVID depois da enfermedade, realmente. Non que este xeñeiro artigo que se publicou nos diarios, pois explica moi ben e dá distintos puntos de vista. E son serias, é dicir, hai os síntomas e as secuelas que poden persistir nalgúns dos enfermos recuperados, poden durar meses, pode ser unha fatiga máis predominante, pode haber un dor de cabeza meses despois de sufrir a COVID recuperado, ¿no? Pode haber dende tose constante, son os distintos porcentaxes, por tanto, temos que ter isto en conta, aplicar
desenrolar tratamentos tamén para as persoas a este nivel, non? E non queria deixar de sin comentar este estudo que é bastante sorprendente, non? A xente aquí nos Estados Unidos, sabéis que os xogadores de fútbol americano empezaron a liga fai un mes, e eles teñen que ter todos os tests e todos os chequeos, non? Entón, o que estaban encontrando é que moitos xogadores que padeceron a COVID, pasaron a COVID sin síntomas, asintomáticos, pois atopáronse lleno danos no pulmón, non? Despois de superala. Entón, isto é unha especie de alerta para pensar que, indudablemente, non, ainda xente nova e sen síntomas que meses despois poden desenrolar algún tipo de danos en algúns órganos. Por lo tanto, hai que telo en conta e hai que procurar a toda costa non infectarse. Entón, tamén sabemos que os que realmente foron hospitalizados, que o 70% teñen secuelas ou algún tipo de síntomas meses despois. E isto deu moito que falar e vai seguir dando que falar. Creo que é un tema que ben que interesa, porque ben, non hai que quitarnos da cabeza esta teoría da inmunidade de rebaño. E a pregunta final, cando volveremos á vida normal? O que temos que quitarnos da cabeza que isto non vai poder ser. Non? A inmunidade de rebaño, é dicir, veña, vamos infectarnos todos os que estamos ben, e se xa somos inmunes, e que máis dá? Pois xa, pero non funciona, porque dous sálvanse e morren o resto. Entón, non é unha boa idea. Isto tamén nos representaron nesta carta impresionante, non? Que escribiron a The Lancet 80 científicos, e basicamente resumiron nesta frase, non? Pensar que a inmunidade colectiva de rabaño vai se conseguir infectándose da COVID a xente non vulnerable é unha falacia perigosa e non apoiada pola evidencia científica. É como sabéis, por exemplo, dous puntos. O 30% da poboación ten vulnerabilidades. Entón, estamos expoñendo a que o 30% da poboación desenrole patologías graves e severas da COVID. Outro punto importante, por exemplo, vai provocar confinamentos. Moita xente precisa ir ao hospital e o sistema hospitalario de saúde vai se colapsar outra vez. E ben, o máis importante é que, controlando a transmisión comunitaria, esta é a mellor maneira para proteger a saúde e a sociedade, ben, tamén, non menos importante, a economía. Xa para rematar, vedes esta foto de fai 100 anos, cando a gripe da pandemia de 1918 aconteceu. Estes son estudiantes de instituto tamén. Como vedes, as pancartas que tiñan eran bastante chamativas, ¿no? Wear a mask or go to jail, é dicir, pon a máscara ou vas para a cárcel. E así eran detachantes, porque a pandemia da gripe do ano 18 causou 40 millóns de falecidos, durou 2 anos, e tamén era moi similar a un virus respiratorio que provocaba neumonía. A peste negra foi a pandemia número 1, e a da gripe, a gripe 18 considerase a segunda, e a COVID a terceira pandemia, en orde de importancia. Por lo tanto, cando sairemos desta? Pois a pandemia probablemente rematará unha vez que se distribúe unha vacina segura, eficaz, a toda a poboación, e probablemente mediremos esta duración desta pandemia en anos e non en meses. Por exemplo, un ano e medio, 2 anos, como mínimo. E ben, xa rematando, sinto moito que foi un pouco larga, pero ben, quería rematar dar as grazas, dar as grazas primeiro a todos os científicas e científicos que fixeron a ciencia que acabo de presentar. Moitos dos traballos que presentei pois foron feitos nos seus laboratorios, por iso, grazas a ciencia, principalmente, no que nos sacará nesta, porque enseñou-nos a conocer o virus, está nos enseñando como manexalo, pero ben, principalmente gracias a vos e gracias a ciencia que me invitou a dar esta charla. Ben, gracias a vos, porque realmente sois vos os que ao final de ter que controlaron. Así que poñamos todos a mellor actitude posible. E ben, ahora estou encantada de responder as vosas preguntas. Se alguna non entra, sabéis que podedes seguirme aquí no Twitter ou mandarme un correo ou toda esta información que acabo de explicar hoxe aquí podedela atopar nesta páxina web. Reciñes, rematei. Aplaudís. Muchas gracias, Sonia. Foi unha síntese espléndida e, ademais, a pesar do duro que é o tema,
as gráficas eran impresionantes e as imaxes igual. Estamos interesados, nos dicen, editoriais de Milladoiro, no seu traballo en neurobioloxía. Pode decirnos se xa se poden reproducir neuronas? Reproducir neuronas? Eso é moi boa pregunta, porque, dende logo, para recuperar os danos cerebrais, pois, incluso os danos, estas neuronas que vedes que están invadidas polo virus, que morren, pois hai que reemplazalas. E hai moitos estudios de células de proxenitores e de células nai que se diferencian a neuronas e poden reemplazar estas neuronas. Isto faise in vitro, hai moitos estudos tamén a nivel preclínico e esperemos que se poden aplicar a nivel clínico. Isto, sin dúbida alguna, para os danos cerebrais é o futuro, poder reemplazalas, sustituílas por neuronas novas e que establezcan conexións con outras neuronas. Moi boa pregunta. Pois a maioría dixe que los todos sin palabras, porque a maioría están simplemente que moito agradecendo a túa charla e a túa espléndida exposición. Coméntanos unha pregunta. Solles pido disculpas porque foi demasiado larga, pero ben, quería dar un toque de todo. Pregúntanos desde o IES de Meaño en Pontevedra, a posible pérdida de memoria producida pola COVID-19 é permanente ou reversible? Eso é tamén moi boa pregunta. Hai o que os neurocientíficos neurólogos chamamos unha néboa cerebral, que este é un dos síntomas das sequelas das persoas que sufriron a COVID. Isto é moi frecuente. Non sei se escoitaste, espero ben, teñen esta pérdida, están confusos e olvídense de todo, non poden focalizarse en nada, algunha xente incluso non pode ler un libro, é increíble. E isto espérase que seña transitorio, é dicir, porque pode ser a causa da hiperinflamación. Toda esta resposta inflamatoria causou estes danos temporais no hipocampo e en unhas regións do cerebro que nos fan que teñamos esta pérdida de memoria temporal. Despois pode haber outras secuelas máis a nivel crónico, pero afectaría, por exemplo, a xente maior, a xente que sufre Alzheimer ou demencia, que xa se demostrou que a COVID agrava esta pérdida de memoria, acelera os procesos neurodegenerativos. Isto xa sería a nivel crónico, entonces desafortunadamente non hai tratamentos a todo agora para isto. Din, tamén temos curiosidade polo papel das células da glía. Sí, isto é moi moi interesante porque pensade, os receptores estes da COVID, os ACE2, pois están expresados no cerebro, pero principalmente nas células da glía e non nas neuronas. Por lo tanto, cando empezamos a pensar como isto se podería, como se o virus realmente afectaría o cerebro, pensando que atacaba as neuronas, pois non estamos moi preocupados, porque sabemos que a expresión destes receptores nas neuronas é moi baixa. E o que realmente afectan é as células da glía, os oligodendrocitos e os astrocitos, a microglía, que teñen máis concentración destes receptores. E, de feito, sí, afecta, e afecta aumentando a inflamación no cerebro. Entón, o virus pode atacar máis as células gliais, xa se demostrou, xa se identificou nos cerebros dos falecidos e pode agravar a inflamación. Xa hai tratamentos para isto que se están experimentando, que é bloquear estes receptores nas células da glía e así reducir a inflamación. Oxalá os podamos ter dentro de pouco na clínica. Se unha muller está embarazada e ten COVID, o seu fillo sairá afectado? Sabe díalo? Sí, hai algúns estudos xa que bueno, na maioría dos casos non o virus non afecta, non infecta o cativo durante o embarazo. Entón, iso é moi boa, moi bo feito durante o embarazo, iso é moi boa señal, non atravesa a placenta. Pero ben, os casos que se deron de bebés coa COVID foi que se contagiaron logo despois no hospital, no nacer ou na casa. Sabedes que os nenos xa dixen que non afecta moito, por sorte,
pero cando son bebés ou recén nacidos dos 0 ou 1 ano, foi nos casos máis severos de infeccións da COVID, foi neste rango de idade, por lo tanto é moi importante, non? Vamos, tomar todas as precaucións posibles co recén nacido. Crees que o virus foi creado ou apareceu de xeito natural? As evidencias que temos é que foi produto dunha zoonose, non é o único virus, e seguramente vai haber outro. Hai que facer máis investigación a nivel veterinario, a nivel de todas as especialidades científicas teñen que unirse en unha e evitar que isto aconteza. Existe algunha relación entre o virus e os grupos sanguíneos? Sí, esta é unha das vulnerabilidades que xa se analizou e viuse que, por exemplo, as persoas do grupo cero, aquí dicimos cero, en Estados Unidos dices grupo cero, en fin, imagino que é o cero, ¿no? Pois que están máis protegidas. E as persoas do grupo A pois, son máis vulnerables, ¿no? En canto a unha resposta inflamatoria. Hai distintos factores que, bueno, tampouco teñen unha vulnerabilidade moi, moi importante, pero sí, eso xa se foi descrito, ¿no? Bueno, isto non sei se preguntarche porque, como eu un campo no que estás metida a fondo, podes nos dar outra conferencia. Os seus últimos traballos coa flora intestinal, está obtendo algunha relación entre esta e as enfermidades neurodegenerativas? Bien, non relacionado ca COVID, pero os outros datos que temos de a flora intestinal e enfermedades neurodegenerativas, indudablemente sí. A medida que nos facemos maiores, as nosas bacterias tamén envellecen. Son máis diversas e producen menos factores antiinflamatorios. E esta é unha das maiores razóns, porque os grupos que desenrolan peor, non? As persoas maiores, pois, desenrolan, teñen efectos peores, máis severos e graves da COVID, e por unha destas razóns é que pensamos que teñen unha flora intestinal deteriorada. E hai incluso experimentos xa a nivel de laboratorio que consisten en reemplazar as persoas con Alzheimer, perdón, o que estamos facendo no meu laboratorio con animais. Entón, pretendemos pasalo ás persoas no hospital que teñen Alzheimer ou demencia, que sofren un tipo de infección. E o que facemos cos animais é reemplazar toda a flora bacteriana dos animais que teñen mutacións ou que son transgénicos para o Alzheimer e meterlle flora bacteriana de xente de ratos, con ratos de ratos novos. E o que encontramos é que hai unha reducción na neurodegeneración. É dicir, teñen maior memoria, teñen maior cognición e teñen ralentiza completamente o proceso de Alzheimer. Esperemos que sexa unha das terapias no futuro que se poden aplicar en combinación con outras. Non é que estamos curando Alzheimer, senón que frenamos os procesos neurodegenerativos, modificando a flora bacteriana. Como están chegando tantas de repente, non me dá tempo a clasificar, así que vou casi por orde. As cefaleas que producen a COVID poden ser crónicas? Depende do que consideremos crónicas, pero lamentablemente sí, representa como 30% das secuelas meses despois. Estou dicindo de 4 ou 6 meses. Esta enfermedade empezou fai poucos meses, por tanto, non sabemos que pode pasar despois, pero ben, sí, as cefaleas, debido a esta neuroinvasión e a neuroinflamación no cerebro, pois é o que está predominando. Sobre todo, débese porque como vos comentei, estes receptores de anclaxe do virus atópanse nas células endoteliais que están nos vasos sanguíneos e tamén no cerebro. Entón, ou hincharse ou inflamarse, estes vasos sanguíneos producen estas cefaleas a causa desta hiperinflamación. Esperemos que se podan apaliar nos próximos meses. Non temos datos máis adiante, non se sabe. Bueno, nos quedan 2 minutillos. Que inteligencia para unha neurobióloga?
Hice demasiado para expresarlo así, de un minuto. Sí, bueno. Pues, otra vez repito que si queréis mandarme otra más pregunta, creo, imagino que o a proxección YouTube quedará aberta e ali xa podo entrar e respondervos as preguntas máis que teñades na canle de YouTube de Diga Ciencia e ben. Se queréis outra pregunta, se tens outra pregunta un pouco máis extensa, pois podedes mandar un correo. E se precisades toda esta información que vos din as publicacións e todo, pois podes entrar á miña páxina web e aí teño todos os artigos científicos e todas as publicacións e todo o que vos acabo de presentar aquí. Bueno, pues ahora están entrando. Moitas gracias pola vosa paciencia e espero que vos gustara un pouco. Moitísimas gracias. Foi un placer e, bueno, ahora sí que entraron todas as preguntas a mollón, o sea que quedanche deberes, pero hoxe sabe de que se levantou ás 5 da mañá porque temos 7 horas de diferencia. E que, bueno, ten que estar xa agotadísima. Moitas gracias, Sonia. Empezando o día con enerxía. moitas gracias. Ánimos, sí, moitos ánimos a todos, moita responsabilidade, que ben, sabéis que de vos depende de controlar o virus. Ánimos, esperemos que cando nos vexamos, pois, oxalá seña sen máscaras e volvamos á vida normal dentro de pouco, verdad? Ánimo, vale. Paciencia. Gracias tamén a todos os centros e a todos os alumnos. Estuvo vendo todo o tempo e estuveran todos atentos sin pestañear. E nada, nos veremos o día 19 en próximas actividades e moitos, con moitos de vos e o día 30. Graciñe. Ben. Procedemos entón á desconexión. Moitas grazas a todos.